poden comprobar, ainda que Trévede é un grupo de reciente creación, está formado por xente con moito percorrido no mundo do folclore, que xa pasou por diferentes grupos, como o Fiadeiro, Lembranza Tardía, Loaira, Cantigas e Garimos, Tromo dos Pés, Albeiras ou Gandaira. Nesta segunda parte, o grupo dirixido por Miguel Sotelo interpreta o canto Muñeira e Maneo Tenxeri, recollidos en Tordoia, a Coruña. Porta aplausos.